son Concha Blanco e vou facer a lectura de algúns dos meus textos de unha obra ben variada. Empezo por Nano. Nano é unha obra que trata sobre a homosexualidade e a discriminación pola mesma, e a cuberta é de David e Ramón. Eran as 3 da madrugada. O Volvo azul de Nano seguía aparcado no peirao con ele e con Amalia dentro. Era o único vehículo naquel lugar. Un coche patrulla da Garda Civil roldou un par de veces por ali, asegurándose de que simplemente se trataba dunha parella que estaría facendo as paces ou amañando a súa relación, porque intimidade física tampouco amosaban. Está ben, a vixilancia é necesaria. Cada día séntese menos seguridade, non hai máis que ollar os xornais ateigados de novas tétricas. Horribles os crimes de Coín ou de Mijas, 2 criaturas asasinadas, descartado o móvil sexual, din, os 2 casos parecidos, localidades próximas, os acontecementos de madrugada preto das súas casas, logo o do mozo este de Lugo que apareceu a súa cabeza nun monte de Albacete. Vixilancia e tamén xustiza. E Mali comezou a falarlle de Antón, o seu noivo, que fora por quen lle preguntara a Nano antes de que ela lle soltara o que levaba guardado desde anos atrás, porque continuou con outros detalles máis e todos coa súa carga dolorosa. El, no entanto, recoñecía que non fora un comportamento mínimamente correcto, pero tamén intentou a súa xustificación, a pouca idade que lle quitaba madurez e a connotación negativa que podería ter o ser sincero. Antón é unha boa persoa. Quéreslle? Atalloume inesperadamente con esta pregunta. Pois claro que lle quero. O mellor non é con aquel amor idealizado da adolescencia, aquel primeiro amor por quen arriscas todo, a túa vida, os teus movementos, os teus pensamentos, toda ti xiras arredor del e el arredor túa. Non, o noso é un amor sereno e repousado, un amor que che deixa máis liberdade porque creemos un no outro e non hai medos. Se algo fallase, que todo pode pasar, sei que o vou saber por el mesmo, e, por exemplo, non haberá agonía. Eu temo agonizar. A experiencia contigo marcoume. Que queres que che diga? Ides casar? É probable, pero non sentimos esa necesidade imperiosa de facelo agora, polo menos ata que teña un traballo. Xa non digo na Coruña mesmo, pero si máis cerca, desde logo, e se a min a el non nos convence, se eu non tivese traballo, sigo explicando a Mali, iría eu para Madrid ou ao revés. Se non o tivese el, viría el para aquí, pero por sorte temos traballos 2 e non están os tempos para deixalo. Nano mirou nos ollos cunha mestura de tristeza e de ledicia mentres dicía: que envexa sinto, pero non sabes canto me alegro de que sexas tan feliz, de que sexades felices os 2. Anda, xa me esquecía, lembrou Nano mentre se estiraba cara ao sento traseiro á procura dun pequeno paquete de regalo. Isto é para ti. Como? Non te adiantarías co regalo de boda? Non, nena, merqueuche hoxe ao pasar por Muxía. Se cadra é unha trapallada, pero como nos íamos ver esta noite e está preto o Nadal, pensei que acertaría. Sabes, necesito alguén a quen facerlle un regalo. E despois de tanto tempo, aínda segue sendo ti a persoa que máis sabe de min e na única en quen me permito confiar. Casualidade. Non é para corresponderte. Eu non sabía que ti me agasallarías con algo, máis que coa túa presenza, pero tamén eu teño algo para ti, díxolle Mali. En serio, brillaronlle os ollos. Entón espera e abrímolos xuntos. Amalia abriu o seu bolso verde escuro e quitou del un pequeno paquete rectangular que aparentaba máis lixeiro do que realmente era. Abríronos. Os 2 regalos eran de artesanía, pero cunha diferenza. Do que Mali lle entregara a Nano fora ela a súa autora. Era unha caixa de tarxetas de visita, cun anagrama de deseño exclusivo que Amalia fixera para ela 3 tintas. Realmente non deixaba de ser unha obra de arte. A ela tamén lle gustara moito aquel tapete de encaixe de palillos. Mali, eu desexaría... Escoita, Nano, interrompeu no Mali moi seria. O que ti desexas alcanzar non é un paraíso perdido. É só un aparello do teu mesmo sexo, e o feito de ser gay non é máis que outra alternativa dentro da vida sexual das persoas. Que lles guste ou que non lles guste os do teu redor, porque os de verdade que te queren, o que lles debe importar é o teu benestar sen condicións.
A seguinte obra titúlase A bruxiña da sorte, é de a colección O que leo, e está ilustrado por Xosé Cobas. Tan entretidos estaban coas súas imaginacións que non notaran que as mans de Tomé xa andaban revolvendo no escaparate. O primeiro que se decatou foi Cuqui, o reloxo, quen os alertou dando 2 badaladas. Entón os 3 colocáronse inmóviles nos seus lugares asignados e, mudos, dedicáronse a observar. As portas da tenda estaban pechadas ao público e Tomé abría caixas, pousaba o seu contido no mostrador e anotaba algo nun caderno. Tomé o que facía era o control do que chegara. Por fin quedaron sós de novo. Xa anoitecera. As luces do escaparate estaban acesas. Tomé rematara aquela xornada. Uf, xa necesitaba moverme un pouco, relaxouse Paz. E eu falar, estaba aburríndome, manifestou agora Mina. Cuqui non fixo comentarios, pero deu unha badalada casi imperceptible e non se moveu. A Bolboreta e o cabaliño do demo olláronse entre eles e ollárono a él. O único anormal que notaron foi que non participase no diálogo, así que... Que che pasa, Cuqui? Quixeron saber a un tempo. No escaparate houbo cambios, respondeu secamente con voz de desconfianza. Cambios? Sí, cambios. Alí, a carón do bolso negro de Charón. Os 3 orientaron as miradas cara ao lugar indicado. Unha bruxa, exclamaron. Efectivamente, era unha bruxa feita de trapo, coa cabeza, as mans e os pés de barro. A cabeza tiña a cuberta con fíos brancos de lá. Coas mans suxeitaba unha vasoira. O vestido era negro con remendos de cores. Sobre el, cinguíndolle o van, un mandil morado sobre o que ía debusada unha lúa prateada. De todas as brusas que viran, diferenciábase no nariz. Non era longo, nin curvado. «Oh, unha bruxa!» exclamou un molesto Pax. «Seguro que nos trae mala sorte», profetizou Mina. Cuqui continuaba calado. «Anda, Cuqui, di algo, que xa me estás preocupando», pediulle a Bolboreta. «Pois, que queredes que diga? Nunca estiven cunha bruxa en ningunha parte e paréceme que sinto un chisco de medo. Nestas oes un estoupido plas. Que susto! Alporizáronse os 3. Fora un foco de luz que se fundira, deixando parte do escaparate ás escuras. Xa ocorrera outras veces, pero non lle deran importancia. Vedes, xa empezan a ocorrer cousas raras. Eu tamén me asustei, oíuse unha voz descoñecida para eles. Era unha voz fina e viña da zona en penumbra. Exclamaron mirando a todos os sitios, sen poder descubrir quen fora. Aquí, son eu, dixo a nova veciña, bambeando a vasoira para presentarse. Anda, é a bruxa. Ela tamén está viva, asegurou sorrindo Mina, porque lles inspirou confianza. Con todo, Pax e Cuqui, co medo, comezaron a bater as ás e a dar badaladas incontroladamente. «Xxxx, que facedes?» interrogounos a bruxa cariñosamente. «Pódese armar unha boa se se decata alguén das nosas calidades». «Pero ti quen é ese que faz aquí?» preguntou agora Paz xa máis tranquilo. «Vou empezar polo final. Aquí fago o mesmo que a vos. Ocupo un lugar no escaparate coa intención de que alguén se preocupe por min. Pago o indicado na etiqueta que levo colgada e... O prezo ven en euros ou en pesetas?» sentiu curiosidade Mina. «En euros e en pesetas. Pero iso, que pague e logo que me leve para adorno nalgún recuncho da casa». «Agora quédache por contestar a primeira pregunta», falou por fin Cuqui. «Xa, dicirvos quen son. Son Lúa, unha bruxa boa, porque debedes saber que, así como hai cans bos e cans malos, nenos bos e nenos malos, tamén hai bruxas boas e bruxas malas. Eu son unha bruxiña da sorte». O seguinte libro titúlase Feminino singular en plural e é de Bahía Edicións. Está ilustrado por Laura Romero. Vou vos ler un poema que trata sobre a igualdade. Titúlase Viúva de vivos. Foron mulleres anónimas, foron descoñecidas, foron dúcias, foron centos, foron miles de mulleres con doenzas parecidas. Eu sei de quen falo, das viúvas de Rosalía. Doenzas que roen a alma e o sentimento, doenzas que feren e feren por dentro.
Por iso a vista non deixan pegadas, pero as entrañas quedan marcadas. Homes polo mundo arriba, elas nas sombras silenciadas, co peso da noite en riba, pero sempre cuestionadas. Para o que vai e o que queda, é terrible a inmigración, unha despedida en vida que cega toda a ilusión. A cegueira dos ollos, a cegueira da memoria, a etiqueta de viúva é parte da súa historia. Unha e outra semana, un mes e outro mes, un ano e outro ano sen cartas que ler. Os fillos non sabían. Por que? Preguntan. Cantas cousas elas pensan e que por respecto ocultan. Promesas feitas borralla, esperanzas que enterrar. O branco volveuse negro, soños mortos que acetar. Tantas vaguas salgadas, como aguillóns que ferían, os fillos dabanlles forza para matar esa agonía. Mulleres fortes, fortes, valentes, da vosa entrega somos conscientes. Por último, vou co libro Cos ollos do avó, unha noveliña infantil de edición Sembora, está ilustrada por Xosé Tomás. Estaba no cume dun pequeno outeiro. Era o sitio ideal para ver a liña do horizonte, pero non era a liña que arreda o ceo da terra o obxectivo das súas olladas. Un grande encoro de augas tranquilas aparecía aos seus pés. Aquela parase era a que tantas veces acaparaba a atención do avó Noé e a súa neta Isaura. Que pouco falador estás hoxe, avó. O avó parecía que non escoitaba o comentario da nena, absorto na contemplación do lugar. Avó, díxolle tirándolle da manga da chaqueta. Ai, nena, dime, que hoxe falas pouco. Pareces canso. En que pensas? O avó acababa de ser pillado pola neta. Sí, aquela tardiña estaba pouco comunicativo. As lembranzas imborrables dos anos vividos naquel lugar, agora anegado polas augas do río Castro, amontoábanse na súa cabeciña e no seu xa cansado corazón. Colleu a neta pola man, camiñaron un pequeno treito e sentaron sobre unha rocha. Tes razón, é que... Sabes que día é hoxe? Sei, avó, é sábado. Como non ia sabelo se cando vimos aquí agás nas vacacións, sempre é sábado. Xa, pero eu refírome a que día do ano. Pois, como tarda algo en facer a conta, o avó aclarou a dúbida. 30 de maio. É que, os 30 de maio non tes ganas de falar? Iso é, os días 30 de maio. Desde hai algún tempo só teño ganas de chorar. O avó Noé dixo isto sin mirar a neta. Mantiña a ollada fixa no encontro. No encoro, na beira oposta. Isaura, sorprendida tras a confesión do avó, mirouno preocupada. Chorar? Que é o que che pasa, avó? Preguntoulle con dozura. Creo que che vou contar, dixo el collendo polo ombreiro sin deixar de mirar a súa cariña expectante. Vale, afirmou a nena acomodándose ben para non perder nada da mensaxe que o avó se dispoñía a contarlle. Verás, Isaura, hoxe cúmprense anos que abandonamos este lugar, a aldea Sofán do Val. Anda, pois, contame, avó, contame. Animaba o Isaura moi contenta, porque a ela gustaban as historias que o avó lle contaba, sobre todo cando saían de paseo ou cando, como cada sábado, subían ao outeiro. O avó Noé non encontraba maneira, aquela tarde, de como empezar a narrar aquela vivencia. Con todo, logo de varios intentos, conseguiuno. Non penses que todo correu da noite á mañá. Que va? Todos en Sofán do Val sabíamos que nun tempo non lonsano teríamos que abandonar a aldea. Tamén sabíamos que a data estaba cada vez máis preto. Xuntanzas co alcalde, cartas certificadas, novas na prensa. Aínda así, cada mañá espertabas na túa cama. Cada noite volvías á túa casa. Cada tarde calorosa te sentabas á sombra dos carballos que circundaban a praza. Todos gozábamos con máis intensidade do noso, porque sabíamos que, como máis seguro, íbamos perder. Entón, quiso intervir Isaura, entón a prórroga para abandonar definitiva a aldea chegaba a súa fin o 30 de maio. A neta, mentre o escoitaba, non deixaba de mirar os ollos do avó, esperando verlles varar sobre as meixelas algunha bagua.
pero non foi así, nin sequera tiña aspecto triste, porque amosaba un aceno que recordaba o remate dun sorriso. Seguro que a avoa nin se lembra, optou por apuntar ela. A Isaura, algúns coñecidos chamábanlle Isa, para abreviar. Os familiares e amigos achegados sabían que procedía de Isaura, pero outros non tan amigos pensaban que Isa viña de Isabel, motivo polo que ás veces a pillaban despistada cando alguén se dirixía a ela por Isabel. Isabel, Isabel, Isabel. A min? Ai, sí, perdoa, que non te enteras, rapaza. Tampouco é iso. Ti es quen non se entera de que non me chamo Isabel. Non me digas, asegura con ironía algún. Isabeliña gustache máis? Isa, que tamén tiña o seu aquel, insistía. Nin Isabeliña nin Isabel, mellor Isa ou Isaura, o meu verdadeiro nome, impórtache.